comezar este breve acto de inauguración desta xornada oteliana, deste abril oteliano, aquí no Liceo de Ourense, e antes de, bueno, para continuar este acto de presentación desta xornada, obviamente acompáñame Eduardo López Pereira, da Fundación Otero Pedrallo, e Patricia Arias, que é a secretaria da Fundación. Benvidos os que, após a chegadas por primeira vez a estes encontros, que naceron coa vontade de todos os anos ter a oportunidade de nunha data revisar, polo menos poñer na palestra a actualidade e a cantidad de traballos de Bosque Ramón que ainda están por aí fiscados e que compre revisar, crear, o que sexa que fagamos con eles. Este texto que nos preparamos estuda nun marco comparado unha obra de Alfonso Nobel Castellán, O Souto dos Gatos, que, como saben, é unha agasallo do autor a Ramón Otero Pedrallo no ano 47, durante unha visita deste a cidade de Rosales. E do ano 43, é unha pintura acrílica sobre papel de 30 centímetros por 40, unha cousa pequena, aparece asinado no ángulo inferior esquerdo a lápis, regalado polo autor a Otero de Buenos Aires no ano 47, e pertence á colección Pazo Museo Otero Pedrallo, Casa Grande de Madrid, Trasalba a Moeiro. Son termos moi difíciles. Recordemos que Castelao trasladarse a Buenos Aires e ser moi afogado económicamente, tratando de evitar que a súa subsistencia dependa dos fondos republicanos exclusivamente. Ali, onde presidirá os derradeiros meses do Partido Galeguista, quixo de algún xeito mostrar a situación do partido ou quixo mostrar a súa situación. Probablemente nunca se fixo unha cousa así monográfica sobre estas dúas figuras. Entón, en 45 minutos, como comprenderedes, dos titáns das letras como son Fole e Otero, é complicado compendiar toda a súa vida e a súa escrita eficaz. E tive que optar. Entón, advirto-vos que non vou andar aos vieiros da análise comparativa, da análise intertextual, porque darían para outra conversa máis delongada, e o que me vou limitar hoxe, que non é pouco, e que tamén vou a referirme a cuestións textuais e demais, non? É a traballar as relacións, as conexións intelectuais, se queres dicirlo así, non? Que vinculan estas duas figuras ao longo de toda unha vida, non? Teño que dicir que falar de Otero Pedrallo, de Otero, dicir, para resumir a Otero e de Fole, non é falar de calquera, é falar dos grandes entre os grandes. E ademais desa circunstancia, que isto podría ser así, que podría non ser, pero é de que son dos figuras altísimamente icónicas. Neles prodúcese unha concentración emblemática que non se dá prácticamente ninguna figura dos seus lugares de orixe. Co permiso de don Vicente Risco por un lado, e se cadra de don Luis Pimentel por outro, casi podemos facer unha metonimia, unha equivalencia, non, de dicir que falar de Ourense e falar de Otero Pedrallo e falar de Fole e falar de Lugo ou viceversa, non? É dicir, cando falamos deles, efectivamente, pero falamos de toda a cultura de Galicia a través deles e de toda a nosa historia, pois no século XX. É verdade que Otero era maior que Ángel Fole, e por iso, tamén a súa formación estaría ao final do século XIX e non chegou ben ao final do século XX, cuestións puramente vitais, pero é certo que o extenso de todo o século está tamén na figura de Otero e, por suposto, tamén na de Fole, que naceu nos comezos do século XX. Ese foi, pois, xa no último cuartel da mesma centuria. E, ainda que eran, como digo, pois de xeracións literarias distintas, e Fole era un junior ao pé dun senior que podría ser para él Otero Pedrallo, coñecéronse, cruzaron as súas vidas, tiveron liñas tangentes xa desde moi cedo para a vida de unha, sobre todo para a vida de outra, non?
Aquí, como lle pasou a Patricia, cando estudou outras figuras de lucenses en conexión con Otero Pedrallo, por o caso de Cunqueiro, ás veces é imposible prácticamente determinar cando foi a primeira vez que se viu, porque ou contarme eles mesmos ou puido ser en diversos momentos, non? Pero sí que hai, eu estive mergullado estes poucos días, logo, decía Patricia, nisto, sí que hai textos nos que se referiron un ao outro e onde queda así, aí sí, documentado momentos en que sabemos que se atoparon, non? É probablemente o por lo menos o primeiro que está documentado, o primeiro momento en que sabemos que se viron, que se saudaron, que estiveron xuntos e que falaron, foi cando se fixo un homenaxe a Castelao en Lugo, o 19 de xunio de 1932. E decía daquela Otero Pedrallo de Fole: este é un home que sabe camiñar nos soños e na noite, na eira e nos outros, María Victoria, que aparece nos testimonios, pero os outros máis felices. Ao pé das murallas de Lugo ou nas ruas de Santiago, un camiñante perenne que gusta de percorrer os eiros e os castros, particularmente o castro romano lucense, no que privou máis a lei do Aurúspice que a do Pretor, pois fixeron da cidade máis que unha fortaleza un templo. Fole franqueou esas murallas e achegouse aos lugares onde se congregaron os paisanos nas feiras e nas tabernas. El sabe escoitar os ratos debullando lentamente na noite, sabe procurar o segredo agochado nos espellos dos pazos fidalgos, sabe escoitar o tic-tac do reloxo nas noites. El, na terra, cobiza o aleno, o máis alá, e sabe tomarlle o pulso ao tempo. Fole é un dos últimos grandes artistas da literatura galega que sabe ver no mundo sempre presente o símbolo da morte, máis elevando a un senso que ven ser un xeito de soerguer a dignidade do home galego que olle de cote a vida futura. No discurso da Real Academia Galega, no discurso de ingreso de Fole, que está aí na foto, do ano 63, do 5 de outubro, os lucenses teñen ese costume, non? Aquí, non sei se... non, Otero entrou no ano 29, pero non sei se entrou o día de San Martín, pero Fole entrou o día de San Fernán, o 5 de outubro, como luguesismo ben, non? Pois nese discurso hai un momento en que Otero di que é un discurso sobre Castelao, pero claro, el que é autor, Castelao, Otero. Entón hai un momento en que di Otero Pedrallo é o meirande estilista de toda a prosa galega. Prosa barroca, din por aí. É porque non? Mais dun barroquismo dinámico, non estático. Unha prosa sempre de fala, de prosa viva, que remanece a cachón. Cando lemos as páxinas pedrallanas, mesmo parece que estamos a escoitar os seus incomparables discursos, non? Bueno, para Fole, a tríada da prosa galega era indiscutiblemente Otero, estilista, e tamén Castelao, e Risco, por suposto, xa que era moi parcial da orexanía e dos orexados, non? Hai un momento en Carlos Casares, que me conversa e lle pregunta cales son, entón, os escritores galegos que lle gustan a vostede? E el di, viñan de falar de Rosalía, xa lle falei de Rosalía. Despois de Rosalía, veñen os da xeración nosa, que era xente extraordinaria. Otero Pedrallo ten contos moi bonitos, realmente preciosos, e Castelao tamén. Marcos Valcárcel escumou nun xornal unha declaración de Otero en que este afirmaba que tiña en mente publicar el segundo tomo de O libro dos amigos, tomo que nunca chegou a ver a luz. Pero o proxecto estaba en marcha e na Fundación Penzol conservanse algún dos textos que o ían conformar. Unha dama portuguesa e unha rapaza nova, filla de Arturo López Trasancos, amigo íntimo, moi íntimo de Otero e recordado no primeiro libro dos amigos. Nun artigo que publiquei há algún tempo, acheguei na personalidade destas dúas mulleres que mereceron a amizade de Otero, gozaron dela e seguían presentes nos seus recordos anos despois de morreren as dúas. Ambas figuran nas dúas listas manuscritas, pero dado que non chegou a nós o referido a la portuguesa, e se escribimos o referido a Doña Nadia, o dedicado á moza citada é, entre todos os que Otero escribiu sobre os seus amigos, o único conservado en que glosa unha figura feminina. O feito é doblemente sorprendente se temos en conta que a rapaza que Otero consideraba a súa amiga, e ao ler o texto vemos que foi unha amiga queridísima, tiña 26 anos cando morreu. É dicir,
cando estaba en palabras de Otero na luz crecedeira da mañá do seu vivir. Ben, que é unha estadea ou unha Santa Compaña? Pois é unha procesión de estantigas. A estantiga é o espírito que ainda anda deambulando polas terras. Otero Pedrallo non utiliza a palabra estantiga, utiliza estadea como colectivo, fala de espectro, na linguaxe dele naquela época, espeito, é o espectro. Como sabedes, aqueles que coñecedes este poema, esta estadea está protagonizada por 10 personaxes, que son investigadores, que son investigadores que pertencen desde hai algún tempo ao Seminario de Estudos Galegos. Son arqueólogos, son escritores, son historiadores, etc., etc., etc. Son 10. Dos 10 hai un que é especial, que é Xocas. Pois ben, dos 10, e como saben aqueles que xa leron o poema, dos 10, 9 aparecen aí xa como estantigas, como espeitos de Otero Pedrallo. Ben, aparecen, por tanto, como mortos. Mortos porque morreu o Seminario de Estudos Galegos. Cando fala dos 9 espectros, presenta-os casi sempre humorísticamente, porque o propio Otero Pedrallo presenta a si mesmo fumando un charuto, como se estuvera no café con un amigo falando de literatura ou falando de cosas. O Xesús Carlos fala no seu falar medievo, e o outro anda detrás das borboletas e dos outros insectos, lepidoteizando, etc., etc. Non digamos a don Vicente Risco, que anda daqui para lá, nesa Santa Compaña, nesa estadea, co fémur xigante de Breogán, nada menos. Evidentemente, lendo esta caracterización dos 9 mortos, dos 9 espectros, das 9 estantigas, lendo esta caracterización, non decimos, aquí estamos ante un texto en que hai incursións no mundo do humor, pero dentro do marco dunha herexía, e se non estaba claro, veremos sobre todo o final. Por que un home que está tan afectado, tan angustiado pola decapitación do seminario, por que o falar dos seminaristas, vamos a chamarles así, os 10, os 9 mortos, e o vivo, que Xaquín Lorenzo, por que os presenta con estas pingadas humorísticas? Preséntaos porque eu creo que ele non quere escribir unha herexía moi tráxica, e sobre todo non quere que o destinatario que está ferido pois poida, lendo o poema que escribe por ele e para ele, quede afectado despois da súa lectura. Por lo tanto, hai, sobre todo nas primeiras estrofas, unha mistura de drama e de divertimento, que son estas incursións no mundo do humor de que acabo de falar xa en máis dunha ocasión.